E agora pasamos ao Carballiño. Esta mañá comezaba precisamente a venda dese bono comercio que lles anunciábamos onte. É unha gran axuda tanto para o comercio como para a hostalería e como gran axuda tivo moita afluencia como nesa primeira edición do pasado Nadal. Só na mañá desta xornada repartíronse máis de 400 tarxetas. Dende esta mañá puxéronse a venda as tarxetas Bono Carballiño Contigo na súa segunda edición da man do Concello, o Centro Comercial Aberto e a Banca. Están dispoñibles na caseta de turismo instalada na Alameda. Cada unha delas leva unha carga de 50 euros e cada usuario deberá pagar só 25 deles, xa que os outros 25 son aportados polo Concello. Tan só na xornada de hoxe, pola mañá, dispensáronse máis de 400 tarxetas. Estivemos ali para comprobar. Hoxe comenzamos ca nova distribución das novas tarxetas Bono. É un éxito o que foi ao longo da mañá. Abrimos as portas ás 10 da mañá. En todo momento estivemos activos. Non houve plazos de espera, xa que a xente esperaba a súa cola, o seu turno. E, bueno, ata agora que nos vamos facer un descansiño, estivemos sin parar. Un éxito, unha media de 400 e algo tarxetas, teño que dicir que xa se moveron esta mañá. Os horarios que temos son de 10 da mañá a 2 da tarde e de 5 da tarde a 9 da noite. Estaremos aquí na caseta de rurismo, de turismo na Alameda ata que finalicen esas 2.000 tarxetas, así que non perdades a oportunidade. Dende a organización, ademais, recomendan que se efectúe o pago en tarxeta para a súa adquisición. E ademais recordan que se poderán solicitar un máximo de 3 tarxetas por persoa, podendo recoller a doutras persoas do noso entorno, aportando unha copia do seu DNI e unha autorización firmada. Haberá en total 2.000 tarxetas que se poderán utilizar nos establecementos comerciais e hostaleiros do Carballiño, ca finalidade de apoiar os dous sectores máis afectados pola pandemia. O ano pasado, 145 establecementos adheríronse a esta campaña e este ano esperábase que se superase esa cifra, chegando ata os 160. Esta tarxeta, o cliente, para adquirila, ten que abonar 25 euros. Entre comillas, porque nos devolvemos na tarxeta eses 25 euros do cliente e 25 de regalo. Leva unha tarxeta por 50 euros que pode consumir ou gastar pois casi en 160 establecementos que están adheridos á campaña e bueno, poderá gastar hasta o día 21 de novembro. Esa é a data límite desta campaña.